No grupo de comunicación tamén é unha parte, eu creo que importante e política, tentamos utilizar na maior parte posible aquelas ferramentas que a súa vez son colaborativas, non? Ferramentas telemáticas que son colaborativas. E dicir, intentamos fuxir de algún xeito pois deses elementos que circulan pola rede, que son privativos e que ademais pois poñen moitas veces en aprietos a seguridade e incluso anonimato das persoas usuarias.